Hola, bo día. Inicio, como tes o equipo a nivel de altas baixas de cara ao partido de Salamanca? Bueno, pois temos a baixa, como xa sabedes, de Gallá por sanción. Temos a baixa de Marc, que sigue unha semana máis por esa lesión. Aínda non sabemos, pero bueno, en principio tampouco contaremos con José Amo, que despois das molestias que sufriu o fin de semana pasado na primeira parte, pois toda a semana estuvo traballando a parte, bueno, a falta do adestramento de mañán, non sabemos se poderemos contar con el ou non, pero en principio pois toda esta semana traballou o marxe do grupo. O resto están todos disponibles. Os baixas de dous centrais, ainda che quedan tres, non? Sí, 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 onde hai lesionados temos solucións, non? Neste caso, bueno, unha baixa é por sanción, a outra é por lesión. Seguimos tendo tres centrais, seguimos tendo xogadores suficientes para suplir esa posición, incluso, pois, como ti ben dís, tres centrais para volver a usar esa liña de tres se fose necesario, como fixemos contra Arenas de Guecho. Independentemente de que o fútbol sexa un xogo e outras moitas cousas, a vosa trayectoria se lle pode aplicar unha certa lógica, non? A máis adestramentos, a levades 80 máis menos, maior confianza, maior coñecemento dos recursos tácticos que queres inculcar no equipo, chegan os resultados e melloran as sensacións. Todo isto é unha cadea, non? Sí, sí, ao final é un ciclo, non? É dicir, é ir acumulando experiencias, é ir acumulando adestramentos. Cando falo de acumular experiencias, falo tanto de adestramentos como dos partidos, cousas que van pasando, de ir conocéndonos, de ir buscando non só variables tácticas e de introducir pois cada vez máis cousas para mellorar o noso modelo de xogo, sino que tamén os xogadores a nivel individual van collendo tamén o seu estado de forma, vanse coñecendo a nivel colectivo, van aparecendo asociacións e a partir de aí pois o que ti ben dís. As sensacións cada vez son mellores, os resultados tamén están acompañando, o cal, bueno, só falábamos na roda de prensa ao terminar o partido, non? É o lóxico, creo que estamos no camiño adecuado. O seguinte paso é conseguir esa primeira vitoria fora da casa, non? Esos primeiros 3 puntos fora da casa que estou convencido de que cada vez están máis cerca, porque eu vexo traballar o equipo toda a semana, vexo que as semanas cada vez son mellores, todo cada vez é máis dinámico, é máis fluido, cada vez nos compenetramos mellor, e estou convencido de que máis pronto que tarde vamos a conseguir esa primeira vitoria fora da casa. A principio de pretemporada che comentaba que o fútbol se liga con pena e paciencia, eso por un lado, e por outro tamén que evidentemente tiñas unha dobre objetivo que é moi difícil de cumprir en fútbol, non? Porque tes que construir un equipo de cero e tes tamén que puntuar. Eso é, sí, totalmente. Ao final a paciencia é fundamental para todas as facetas da vida, pero sobre todo no deporte, non? En este caso, pois nun deporte como o noso, que todo o mundo fala de proxecto, pero moi pouca xente o leva a cabo, precisamente por esa falta de paciencia, por ese nerviosismo, porque ao mellor os resultados non acompañan, e ao final pois non acaba de xerminar, non, esa planta ou ese árbol que o que nós queremos implantar. Desde logo que é un doble traballo, unha doble función. Por un lado, construir un equipo, darlle identidade, e por outro lado, evidentemente, con esa identidade conseguir resultados. Sempre que os resultados son positivos, se construe mellor. En este caso, pois bueno, creo que sobre todo nas últimas semanas estamos recibindo pois eses resultados que nos están permitindo crecer, quizáis con pasos máis amplios semana a semana, porque ao final
é o que che digo, non descubro nada novo, os resultados positivos fan que a semana sea mellor, fan que o xogador adestre de outra maneira, fai que a información que nós como corpo técnico lle traslademos a reciban mellor e asimilen mellor. É todo un cíclico, é todo a pescadilla que se morde a cola. Nese sentido, pois estamos contentos e seguimos traballando para encontrar a nosa mellor versión. O vindeiro compromiso, Unionistas de Salamanca no Reina Sofía, xa trocaron de adestrador, pois se viera entrou Mario Simón. Bueno, como é o Unionistas de Mario Simón, que ven entre outras cosas de gañar en Tenerife 0-2? Bueno, pois sobre todo eu o definiría como un equipo moi competitivo, un equipo complexo, un equipo que pon en moitos atrancos e moitos problemas os rivais, non? Creo que xa desde a súa chegada tuvo, pois, o equipo deu un xiro, ten esa victoria contra o Avilés perdendo 0-2, ese son quen de remontar. Perden contra o Celta B na casa, pero facendo un moi bo partido. De feito, a primeira media hora mereceron quizáis pois poñerse por diante no marcador, e creo que o resultado da semana pasada, pese a que pode chamar a atención desde fora en términos de clasificación, cando analizas e cando ves o partido que fixo Unionistas en Tenerife, daste conta de por que ganou, non? Nese sentido, pois é un equipo complexo, un equipo que sobre todo na parcela defensiva é moi intenso, que defende moi ben, que leva os equipos rivales a xogar ou a acabar xogando directo. É moi difícil, todos os partidos que lle vimos ata a data, para os rivales é moi complexo ter o control do xogo por medio da posesión, porque fan que os rivales estén incómodos. Entón, bueno, esperamos un partido complexo nun campo que tamén ten hai moitos campos na categoría, pero quizáis o Reina Sofía é un campo que apreta, un campo que axuda moito ao seu equipo. Xa todos sabemos o que significa Unionistas de Salamanca, ese fútbol popular, ese club de fútbol diferente o que actualmente está instaurado no fútbol, un club que depende dos seus socios, que apretan moitísimo cada fin de semana e que son o xogador número 12, non? Entonces, pois todo isto en contexto, por aí viu o traballo da semana, non? Non só esta semana falamos dos aspectos tácticos ou de plan de partido ou do que temos que facer con balón e sin balón, que tamén pois falamos moito dese escenario que nos vamos a encontrar. Seguramente, si xa de por sí actualmente ou habitualmente se enche o estadio, este fin de semana, despois de gañarlle o líder, pois creo que a súa xente todavía estará máis metida e que farán todo o posible para que o seu equipo faga un moi bo partido. Así que, tendo claro todo isto, sacamos un plan de partido adiante e a polos 3 puntos fora da casa. Iago, concluyo. Mario Simón comentou que o que lle queda ao seu equipo é discernir cando ten que xogar directo, cando ten que xogar combinado. Imagino que ao longo do partido irá por treitos, por tramos, pero che esperas máis un equipo de disputa de posesión de balón ou un equipo de duelos de fútbol físico de contacto? Bueno, o que di o seu adestrador Mario Simón, pois tamén o penso eu. Ao final o máis difícil no fútbol é que o colectivo, dicir, os 11 xogadores que están no terreo de xogo, que sean quen de entender cando toca unha cousa, cando toca outra, non? Cando toca ir a apretar alto, cando toca replegarse un pouquiño, cando toca ter unha posesión máis larga, cando toca atacar máis rápido. Isto creo que está ao alcance de moi poucos. Creo que aínda por riba eses equipos que teñen esta capacidade son aqueles que levan moito tempo xuntos, tanto o corpo técnico como xogadores.
E creo que estamos todos un pouco na busca deso, non? Falo como adestradores, non? Chegar a un punto en que os nosos equipos entendan cando sí, cando non. Que partido me espero? Bueno, pois un pouco por aí, non? É que lle vimos todo o que analizamos de Unionistas, vimoslle esas dúas facetas. Vimos un equipo que é capaz de ter balón e de disputar balón, e vimos un equipo que é capaz de transitar ou de xogar máis directo, non? Con xogadores como De la Nava como referencia, que é un xogador que non vamos a descubrir, con experiencia, un xogador que sobre todo na fase ofensiva destacaría o seu moi bo xogo de espaldas, a súa capacidade de asociación, a súa capacidade de aguantar balóns esperando que cheguen xogadores de segunda línea para descargar e a partir de aí atacar área. Tamén teñen capacidade de desborde por fora con xogadores verticais. Bueno, creo que é un equipo, despois cando analizas a plantilla tamén, pois bueno, así como hai equipos como poden ser os recén ascendidos, que lleves un pouco a experiencia e todos teñen un pouco bagaxe na primeira ref e moito en segunda ref, neste caso cando analizas a plantilla do Unionistas, todas as parcelas, todas as posicións teñen xogadores con moito recorrido en primeira ref, os 2 últimos anos polo menos veñen de estar nesta categoría, eso é un plus. Bueno, polo tanto, fala do que é este Unionistas, non? Así que partido me espero? Bueno, pois sobre todo un partido no que Unionistas vive e convive ca súa afición, e eso sabemos que é un plus, non? Seguramente pois alternen esas dúas situacións e nós, bueno, tendo claro isto, pois vamos con noso, xa che digo, con noso plan de partido, sabendo que o que fixemos en Govela hai 2 semanas se nos deu ben, e a partir de aí, pois bueno, volvemos a xogar fora da casa, témonos que seguramente adaptar, que buscar algo, un híbrido entre o que foi o partido de Arenas e o que habitualmente somos na casa, e a partir de aí crecer dentro do partido.